Portugal pode máis. Vivemos nun país onde moitas veces se parte do principio de que os empresarios son corruptos e de que cualquier proxecto esconde algo de errado. Este discurso colectivo ten un custo moito elevado, un medo de facer acontecer. Cando quien decide prefire non asinar, non aprobar, non avanzar por receio ás críticas ou acusações injustas, Portugal é que fica parado. E cando nada se faz, perdemos talento, perdemos jovens, perdemos investimento e perdemos crecimiento. Precisamos mesmo de mudar esta mentalidade colectiva. A crítica é esencial en unha democracia, mas non pode ser nunca paralizante. Se queremos máis casas, se queremos máis empresas fortes, máis empregos cualificados, temos de agir con coragem, confianza e responsabilidade. Porque Portugal pode máis, mas só se acreditarmos que facer acontecer é sempre mellor do que ficar parado.